Benvidas a esta roda de prensa que vai dar o Bloque Nacionalista Galego do Porriño. Eu son César Robrido, son responsable local. Está meu carón Pedro Pereira, que é o voceiro do grupo municipal, e logo están as membros e os membros do Consello Local, que é o órgano de dirección do BNG no Porriño, non? Explicar por que chegamos a este punto desta baixa de Sara Landín como concelleira. Bueno, dicir que no BNG, cando se conformou a anterior lista electoral, apostouse por incorporar a nova xente para dar pluralidade, para dar imaxe de que o BNG é a casa de todos e todas, que no BNG podemos facer país pois canto máis xente mellor, e incorporamos como número 2 a Isabela Landín, que era unha persoa independente, que era a súa primeira inclusión no mundo da política, e vimos que co paso do tempo realmente era defrauda a palabra ao BNG e ao seu electorado, xa que o BNG funciona dun xeito asambleario. Todas as decisións que se toman no que é o propio Consello Local, e dende poucos días despois de comenzar a legislatura vemos que Isabela prescinde de vir a este órgano, non? E repito que calquer decisión, tanto institucional como orgánica, que se vai a tomar polo ben do Porriño e en base aos nosos principios políticos, pois se toman dentro de que o Consello Local, non? E entón, pois, eso, vimos que deixou de asistir, intentouse reconducir esta situación, e non hubo vontade por parte dela de chegar a que esa situación se normalizase, non? Entón, pasou o tempo e demos o primeiro paso, que foi pedirlle o que era a acta, non? Cando se forma parte dunha candidatura política, como neste caso no BNG, se firma un código ético e unha carta financiera, e no código ético vemos que se as persoas, por X razóns, non van a estar á altura do que a organización precisa deles, pois se lle pide esa renuncia a esa acta. Bueno, pois tampouco hubo vontade de entregar acta, entón nos vimos coa difícil tarefa de dar a de baixa no grupo municipal, non? Malia todo, o BNG vai seguir traballando a prol da veciñanza do Porriño, na mesma liña, o mesmo compromiso ideolóxico, o mesmo funcionamento interno, sempre partindo de que somos, como dixen xa 3 veces, unha asamblea local, é quen vai decidir todos os pasos que o BNG vai dar, tanto políticamente como orgánicamente. E estas son, así, en grandes liñas. Logo, se queredes, estamos por un miúdo de por que se toma esta decisión. Simplemente se toma por unha falta de implicación cara á organización, e entón eso foi unha decisión que nos costou pois moito tempo tomala, non foi unha decisión tomada a lixeira, e bueno, eso basicamente foi unha falta de acoplamento, de traballo co resto da organización. Quedou claro, non entendi. Estas máis de 20 convocatorias que dis que tivestes foi únicamente relacionadas co intento de reconducción da situación para que Isabela participara máis nos órganos do partido, ou estas 20 convocatorias tamén tiñan que ver con outras cousas? Porque se foron 20 me parece un número bastante alto. Vamos a ver. Foron 20 convocatorias consecutivas que eran en Vigo a unha reunión do Consello Local, dende que se abordou, que foi a partir, concretamente, dende que se aborda. O sea, ao longo deste ano 2016 deixou de asistir a 20 convocatorias do... Concretamente, dende 1 de xaneiro, a súa aplicación de traballo xa era febre, non era desexada xa desde que empezar a legislatura. Pero onde se produce xa un feito que a súa presencia, ou a súa ausencia foi continuada e interrompida dende 1 de xaneiro do ano 2016 a día de hoxe non participou dunha convocatoria, nin para tratar este asunto, nin era outro asunto de carácter orgánico e institucional.
nas súas declaracións, ela sí que apuntaba como un dos motivos dese encontro mellor o seu traballo e a súa implicación na elaboración do reglamento do Consello Municipal Escolar. Non sei se vos tiñades constancia de que ela estaba elaborando ese documento ou... Ben, nese asunto, un tema que xa foi a pleno, sí que o BNG é convocado formalmente en comisións informativas previas a debate dos asuntos en pleno, e si é certo que nunha comisión na cal eu existía como membro da comisión informativa, na cal a compañera Isabela non estaba, dase conta que si hubo un traballo previo, iso me conta a conselleira de Educación, un traballo conxunto e previo elaborado coa conselleira do bloque Isabela Londín. Esa decisión unilateral de traballar ao marxen da decisión e criterio político do BNG foi tomada pola súa conta, se non se ten coñecemento dese asunto. O único que significa que o BNG non este porque se constituye o Consello Escolar. Sí, a cuestión é que ese é o procedimento. Nos non compartimos, nese tema concreto, nos non compartimos. O BNG, onde goberna? E onde non goberna? E nos, no noso programa, contentemos e recollemos a necesidade de crear varios consellos municipais, o escolar é un deles, estamos de acordo que se constitúan, que se constitúen e que analizalo, e é un documento, así dixemos no pleno tamén, que debe procurarse, debe traballarse para ter un consenso o máis amplio posible, unha unidade se é posible, e iso hai que traballar de outra maneira. E logo a súa concepción ten que ser acorde coa demanda e coa sociedade educativa que ten que ocorrer. A unidade ten que participar como organización política e é normal, e tamén que faga unha proposta directamente como acción política ou aporte iniciativas e propostas a proposta que faga o propio Concello, o propio goberno. Agora, o que non é de recibo e non se pode permitir dende calquera organización política, non dende calquera organización política, é que non participemos do debate ou fagamos as iniciativas, participemos delas no debate interno e logo participamos directamente, conjuntamente co goberno. Eu non vou a calificar ese tipo de comportamentos, pero sí que non son entendibles cando nos presentamos e estamos comprometidos por acción política determinada, neste caso por bloque. E tedes constancia de que se houvese xuntado para outros proxectos en común co actual goberno ou foi unha cousa puntual? Nos non facemos un seguimento da súa actividade que pudo facer a concelleira durante a legislatura. Neste caso concreto, e aparte neste caso hai evidencias moi claras. Eu cando vexo a documentación deste tema concreto, ven o seu trazamento Lourdes Moures e Landín. É unha prova moi clara que o seu traballo foi feito de forma conxunta. E o BNG, e quen están, e o portavoz do BNG, que son eu, non estou tanto dese tipo de para ser xustos tamén con este tema do Consello Escolar, a única comunicación que vai a conselleira co BNG, pero non co BNG, con comunicación comigo como portavoz, é mandar un día, un correo electrónico, un documento adxunto onde ven un borrador dun Consello Escolar. Iso nos pode entender como iso participar e provocar un debate político interno para enviar unha proposta. É a única. O resto, xe é público, e cando o BNG pide que se retire é porque consideramos que a proposta que se elabora é mellorable. En varios artigos, e xo dixemos no pleno, é mellorable. Atendendo a un criterio de funcionamento e na procura de buscar ese consenso. Na súa composición, a súa composición da parte social, e aí o BNG ten que aportar como organización, non Pedro Pereira como portavoz, non unha copia de actividade como actuando a título persoal, sino como corporación. E como grupo político temos un criterio, e sabemos que hai función específica do Consello Escolar. E queremos que se aprobe, e queremos que o goberno retome o Consello Escolar, pero que procure e traballe nun consenso dese documento, que é necesario. Nunca discutimos que non fose necesario. Pero a canle é outra. Va a reconsiderar a súa postura ao longo destes próximos días e entregar a acta de concelleira? Tedes xa decidido
quen pasaría a formar parte da corporación por parte do BNG ou decidiu como facelo? Non sei se iso xa... O BNG, son casos, ten dado varios oportunidades, exemplos do país, ten unha candidatura amplia, moi amplia, por tanto o BNG non ten problema ningún en cubrir se se dá esa circunstancia. Nos o que si somos moi partidarios de ir paso a paso. Non vamos a abrir un debate de persoas cando non temos a seguridade que ese debate se pode abrir, que ese proceso se vai abrir, a posibilidade. Se se abre, sabemos que de que se comunica, as que se fan efectivos, sempre, en mellor dos casos, hai un mes, 2 meses, porque hai unha comunicación, hai unha exposición da xunta electoral, e isto é un proceso. Por tanto, o BNG cubriría, sin ningún maior problema, porque ten persoas capacitadas e suficiente na candidatura para cubrir, se se dá esa circunstancia. Pero, a día de hoxe non vamos a abrir un proceso cando non se vai. Non podemos abrir. De acordo. Eu, por último, ainda que xa comentaches bastante, pero non sei se podes facer unha valoración no caso de que realmente se acabara confirmando, digamos, a súa integración no goberno local. Non sei se hai unha valoración oficial por parte do BNG en torno a ese... Valoraredes no caso de que se produza, non? Claro, estamos indo paso a paso, pero como non se deu esa posibilidade, pois, e aparte non digo por ocultar información, sino que é verdade, non podemos xogar con hipótesis que non están nas nosas mans. O día que se produza ese feito, se produce, isto, pois, si chamaremos as cousas polo seu nome, pero por lo de agora que non hai motivo para iso. A alcaldesa sí que dixo publicamente, publicouse onte, me parece, que antes de calquer cousa estaría interesada en manter unha reunión co portavoz, con Pedro Pereira. Non sei se puxo en contacto contigo a este respecto ou... Dixen antes, atendendo as declaracións públicas da alcaldesa, que sí, que se reuniría co portavoz nunha reunión privada. Dixen antes, perfectamente claro, que o portavoz do BNG non ten que xuntarse nunha reunión privada, porque entendemos que estamos en cumplir, si que algo hai que falar co BNG e co portavoz do BNG falarse de cuestión de interés público e interés xeral. E se convoca de forma formal, non sei se xeral, que unha vez a alcaldesa, o BNG vai atender e vai a estar nesas reunións. Pero é certo que a alcaldesa, cando convoca o BNG, ten que dicir aquí convoca o BNG, para que temos que tratar co BNG, forzamentos, iniciativas de ámbito social, ordenanzas, calquera tema de ámbito institucional, non hai ningún problema, porque entendemos que a alcaldesa, cando fala e cando fai mención a esa reunión, vai dentro do ámbito institucional. Porque se hubiese dentro do ámbito orgánico, que na faría sería o propio Partido Socialista do Porriño. Por tanto, se estamos no ámbito institucional, e así o entendemos, tamén nos temos un campo e temos hai un procedimento a hora de ter esa intercomunicación. E deberá estar sempre dispostos a aceptar agora a verdad, reclamar unha canle determinada. Ben, sí. Porque cada... Sí, bueno, máis ou menos, pero... Disculpade. Porque acaban de mencionar... Sí, sí. Foi os motivos fundamentais que levaron a tomar esa decisión que foi entregada no Concello de Porriño o día 30 de novembro, e aí está esa motivación, pero aí temos que ben xuntarlle que neste intervalo de falta de implicación e participación desde que se constitúe esta legislatura, que foi no 2015, esa falta de implicación e participación nos ámbitos orgánicos, que onde analizamos, onde ponemos en práctica o noso programa electoral, e vamos a entrar as distintas iniciativas que se poden levar a cabo no ámbito institucional. Pois, esa falta de participación no debate interno dificulta poder o traballo institucional adecuado e exitado. Iso detectase e o BNG ten obriga de revisar o seu funcionamento e como leva na práctica e agora as persoas que somos elegidas no proceso electoral si cumprimos ou non o noso cometido como se espera de nós, se espera o electorado que nos aporta e que nos avala coa súa votación e espera a ciudadanía en xeral. Nese línea de reconducir e que o noso traballo sexa o máis eficaz posible, non contribuía a falta de participación no debate interno e nos órganos internos. Non só chegaba na primeira fase da legislatura
con un traballo, unha participación só de presencia nos plenos. Iso ten que estar acompañado de un traballo previo, e debate previo e posto en común. Non estamos participando nunca de forma individual, participamos de forma colectiva e participativa no debate colectivo. Ben, o problema é que iso se alonga, xa arranca con esa dificultade, non está moi detallado, tratamos de convocar e fixamos máis de 20 convocatorias de órgano interno de debate para tratar esta cuestión e nunca contamos con a presencia da concelleira neste tipo de debates internos e de convocatorias para poder reconducir unha situación que nos entendimos que é anómala e en parte non correspondía coas expectativas creadas e o que é a función nosa como cargo público. Ben, antes a imposibilidade de reconducir, porque nos poden decir algo con alguén, unha persoa que representa públicamente o BNG, cando non participa e non axuda a dicir, oi, se é divergente, se é un enfoque distinto no traballo e enfoque político, pois propoño en tema de debate, de reconducción e reorientamos un traballo político. Ben, esa cuestión foi imposible abordar, porque non participar desas reunións e imposible abordar. Ben, pero ten que actuar con responsabilidade, ten que seguir atendendo a demanda que nos fai a sociedade no seu conxunto e temos que traballar unha política institucional axeitada o noso diario político. Por tanto, nós non podemos, con responsabilidade, manternos unha situación que non se pode solucionar ou non se axuda que se solucione. Por tanto, o Consello Local, tamén convocando as asambleas locais correspondentes, analiza e logo chega a conclusión que é preciso requerir, porque antes o responsable local é preciso requerirlle, dada esta situación, a entrega da súa acta. Pois iso tamén se pone en coñecemento, non só é unha cuestión de ámbito local, que existe, actuamos dentro do que é a autonomía local, pero tamén o implemento esta anomalía de funcionamento, tanto dos órganos comarcais como nacionais. E intentamos reconducir unha situación imposible cando non se participa por parte desta persoa, desta concelleira, na solución dunha anomalía que nos tenemos que debe ser corrixida. Iso levanos a que agotamos todos os plazos marcados e non poder seguir máis tempo. Estamos xa no Ecuador prácticamente nunha legislatura mantendo moito máis tempo que a situación dun mal funcionamento. Porque non respondemos para que estamos aquí, como relación política. Iso leva a que temos que tomar unha decisión e tempo leva a que acorda por unanimidade de asamblea local, non é unha cuestión de dúas ou tres persoas, unha decisión orgánica por unanimidade, ni siquiera a maioría do órgano local, do máximo órgano local que é a asamblea local, e iso chega a esa conclusión que é preciso, xa que temos coñecemento interno que non vai entregar a acta de concelleira, porque ten que comunicar, e así o fixo o día 30 de decembro, no Arxivo do Concello, que esta persoa, dadas estas circunstancias, vai deixar e que se dice os traballos necesarios para deixar de pertencer ao grupo principal do BNG. Ben, somos conscientes que iso só se fai efectivo cando se convoque o pleno ordinario correspondente, para que se convoque, cando se inicie a legislatura, o pleno de organización e institución de grupos. Entón, iso vai ser efectivo a nivel institucional e oficial no pleno que se convoque vindeiro, pode ser seguramente, se se mantén os calendarios, o día 25 de xaneiro. Ben, coñecido e público, hubo declaracións o fin de semana sobre a posibilidade de que se pase o grupo de non adscritos, se neste intervalo non se considera a súa posición e non entrega a súa acta. Si se dá esa circunstancia, que se pase o grupo de non adscrito, pois automáticamente, non porque digamos nos de corriño, sino porque así se contempla e no cumprimento estricto do código ético que tamén a concelleira asinou, igual que todos que integramos a candidatura do BNG en maio de 2015, de cara as eleccións de xullo de 2015, leva implícitamente, se se constitúe o grupo mixto coa súa incorporación, con o grupo non adscrito, leva a baixa automática da organización. Iso é algo que non ten discusión de ningún tipo. Ben, nós, como organización política, temos que asumir
e de cara ao electorado, de cara aos veciños e as veciñas do povo do Porriño, e temos que pedir desculpas nese sentido, porque consideramos que o BNG, como posición política seria e responsable, crea unhas expectativas que ao final viranse trucadas e viramos defraudados con a aposta que fixemos de futuro, de incorporación e aunque a pluralidade de debate interno da propia organización. Entón, nese sentido, é certo que temos que recoñecer que temos unha aposta no cal non saiu como nos esperábamos. Pero tamén é certo que o BNG, ainda que se comprime esta situación de quedar con un só concelleiro na corporación, vai seguir mantendo unha actividade política, como fixo sempre o Porriño, non só nesta última legislatura, como fixo sempre que ten representación, o Porriño sempre ten representación de lo que é a elección democrática no Porriño. Somos unha organización xa moi arraigada no que é o debate político e público no Porriño, e así xeramos sendo. Conta con un local plural de debate e vai ter unha alta menor na súa representación pública, pero vai seguir mantendo esa línea de defensa de dereitos sociais, de traballo político, e vai estar sempre a todas as circunstancias dos debates de calado, que vai ter de aquí en diante, no que resta da legislatura, o Concello Porriño. E se debates están, por exemplo, traballar nuns orzamentos de cara ao ano que ven, que a día de hoxe ainda non temos unha proposta de borrador de orzamento. O único que nos se pasou nunha reunión foi un adianto dos estados contables, os incrementos en función da regla de gasto, e o BNG non considera que é documentación suficiente para abordar un posicionamento público, político, respecto a unha proposta que faga o goberno municipal, que ten a vida que ten unha proposta completa. Para iso nos pedimos, entón, por registro, e xa hai máis dun mes, unha serie de documentación toda de carácter ligado aos orzamentos, de carácter económico, para poder facer un análisis completo do que é a situación do Concello e así facer unha proposta política e económica para o vindeiro exercicio. Entón, ese é o debate de calado que está no futuro, o BNG vai estar aí, o BNG vai atender e vai estar sempre e acudir ás reunións de carácter que convoque, carácter institucional que convoque o Concello do Porriño, o no goberno do Porriño, pero o BNG o que demanda é que esas comunicacións se fagan sempre do ámbito estrictamente institucional. E aí temos que decir, e digo claramente, que nos rexeitamos calquera tipo de alusión que se faga a unha reunión co BNG o portavoz do BNG, Pedro Pereira, de carácter privado. O BNG non o BNG, o BNG e o portavoz do BNG non ten que tratar ningún tipo de asunto de carácter privado ca Aldesa do Porriño ou con todo o goberno. O BNG coñece perfectamente o funcionamento da corporación e perfectamente o funcionamento da administración pública e sempre que son as canles de interlocución seria e responsable para que avancemos na procura de consensos, na procura de acordos ou de maiorías para levar adiante, porque a nos se nos demanda, por exemplo, como organización política, que é ir migrando dentro do posible a situación que hoxe en día de goberno no Concello do Porriño. E aí está o BNG como fixo sempre, provocamos no seu momento un cambio de goberno e queremos e apostamos para que haxa un funcionamento serio e responsable do Concello do Porriño.